Moi boas, boa noite. Benvidos, benvidas a unha nova xornada da nosa Liga de GeoGuessr. Estamos xa na 12ª xornada, xa imos máis ou menos, calculo eu, que pola metade da Liga, porque se rematamos a última xornada será o día 20 de xuño, pois andamos polo medio máis ou menos. Ben, que anda por aí Ampefi, boa tarde. Boa tarde, Ampefi, boa tarde, Taco. Os puntuais, os alumnos que entran na aula a hora que ten que ser, a xente formal. Despois chegan os que andan aí máis apurados. Como dicíamos, o xornada 12, aquí imos xogarose. Eu, calculando un pouco polo calendario, imagino que alcanzaremos entre 22 e 24 xornadas, se rematamos, como digo, esa data sí que está fixada, a data do 20 de xuño, a última xornada. Estamos, pois eso, no medio da nosa liga, deste invento que se nos ocorreu este ano facer e que imos continuar. Busquis Celta, hoxe contraprogramei teo, así que aínda por riba de non vir por aquí, aínda me contraprograma, o sea, Puskis baneado del Canadá. Que di por aí Taco? Teño o despertador que soa cada xoves uns minutos antes do programa. Bueno, pues mira, moi ben, para non olvidarse, non? Para acordarse que a esta hora temos esta cita. Pois nada, pois fantástico. Non te olvides, Taco, aí que non, se non te olvidas ti, te esqueces, tes aí a alarma para chegar puntual. Bueno, como vedes, hoxe dedicamos o directo a unha persoa que naceu un día como hoxe, o atleta que seguramente coñecedes, o atleta Alexandre Gómez, nacido o 11 de abril do ano 67, atleta vigués de Zamáns, que tamén faleceu hai 3 anos, aneiro do 2021, e foi un atleta dos galegos quizáis dos máis coñecidos na súa época. Estás, vale, de acordo, pois que será todo un troleo habitual. E bueno, recordando un poquinho a Alexandre Gómez, ou Alejandro Gómez, que tamén le chamaban. Como costumas a por horarios que non podo, ou se podes, pois mira, Puskis, pois incorporamos a Puskis fichaxe para a Liga, ou se podes, pois fenomenal. Imos ver, como sempre, a clasificación. A clasificación agora mesmo, despois de 11 xornadas disputadas, encabeza Ampefi, que leva 100 puntos de vantaxe sobre Pablo, que é o segundo, Dani, 520 puntos, eses son os 3 primeiros postos, e despois están Xorxe, 217 puntos, Taco, 209, Como Mola, 96, Iago Gordillo, 90, Celta Opinión GL, 77. Estes son os 8 primeiros postos da clasificación. Na clasificación, en total, hai 16, 17 persoas que sumaron algún punto ao longo das 11 xornadas disputadas. Así que clasificación, como sempre, compartida. E o que imos facer, pois, botarlle unha ollada ao mapa de inicio, o mapa que facemos sempre para comezar a xornada, e o mapa de hoxe é Sentileza de Ampefi, precisamente. Así que témolo por aquí, a ver se non me lío. Vale, compartir aquí, vale. O mapa que fixo Ampefi, mapa de ubicacións galegas vistas desde o aire, é dicir, feitas con drones, Galicia aérea. Eu xoguei unha partida únicamente, realmente, claro, hai imaxes espectaculares que están de verdade moi chulas. E Ampefi, como di aí, de maneira moi correcta, Ampefi non participa, igual que non participou Andranciño cando foi outro mapa que tamén era del. Así que Ampefi agradecemos as dúas cousas, especialmente o mapa, e despois, claro, que non participe, pois tamén parece lógico. As dúas cousas máis que correctas. Agradecidos, e vai ser o primeiro mapa coa que arranquemos. Así que xa sabedes, mapa novo, mapa que aínda non xogamos na Liga, e imos botarlle unha ollada a ver que 5 lugares aparece. Así que configuramos. Configuración creo que xa está feita, 80 segundos. Configuración xa está feita aí, o cal únicamente imos facer a ligazón que compartimos, como sempre, no chat. Vou compartir tamén, se alguén quere entrar no directo, como facemos sempre, pois eu poño aí a opción de quen queira entrar, entra, se non vos apetece, pois perfectamente, tanto unha cousa como a outra. Non vos confundades, a ligazón de GeoGuessr é do xogo, a do Talk Studio é, por se alguén quere entrar a comentar a xornada de hoxe. Como decía Farún, que había que facer un
en xogo Llogueser, un xogo Liga Llogueser, que había que facelo rematar. Entrou unha vez dicindo eso Farón as súas cousas. Vale, pois ves que antes entrando por aí xa está Taco, Ampefi, Pablo, non sei se Puskis vai a entrar, se damos uns segundos, se anda por aí. E despois facemos como sempre, xa no habitual destas xornadas, segundo mapa o que decide quen gañe. Aí está Puskis. Ampefi entrou, pero entrou para o enlace, pero non vai participar. E agora temos o Puskis e creo que somos os que estamos. Non sei se hai alguén máis. Creo que non. Non sei que me está facendo aquí algo de ruido. Vale, imos darlle o xogo. A ver que 5 lugares aparecen. 5 imaxes. O vedes aí o nome do mapa que lle puso Ampefi, Galicia Calidade, Dron. A ver que sitios nos saen. Primeiro lugar das esta panorámica aérea. Aquí temos algo que creo que pode axudar a identificar o sitio. Tedes eses 80 segundos, como sempre, para poder entrar. Vamos por aquí a Ampefi. Buenas, boas. Vamos ao segundo mapa. Probando o mapa de Ampefi. A ver que tal lle sai o examen. A primeira é fácil, A verdade é que aí esa central que hai aí, bueno, llamativa, digamos, que podemos descartar moitos sitios, non? Sí, de feito, esta é unha ubicación que metín esta mesma semana, que estiven actualizando unhas poucas. Sí. Foi fácil de atopar a ubicacións, porque claro, cando buscas no mapa... Teño un truco, porque sí. Eu busco no Google Maps directamente, e busco aí no Street View, ves os puntos individuais e vou probando. E unha vez que encontro unha que sea dun dron, o que vou ao autor e vexo se ten máis fotos de drones. Claro. É unha boa pista. Seguirlle a pista aos autores porque poden ter máis, non? Exacto. Está ben. E teño, casi todas son así. Ben. Bueno, as Pontes, non? A central das Pontes de García Rodríguez. Atoparon por ese, creo que foi a referencia das Pontes aí, era que axudou a topar o sitio, o lugar. E xa aviso tamén que este mapa está moi sesgado á costa, Sí, porque hai moitas máis na costa que... Claro, hai moi pouquiñas, no interior hai moi pouquiñas. Que bonita esta central nuclear da Mariña. Bueno, moi ben. Entón, a ver, quen conseguiu aquí... Taco por un poquinho máis cerquinha que Puskis e Pablo. Aí ese orde. Taco, Puskis, Pablo, na primeira das imaxes de hoxe. Segunda. Bueno, pues mira, están a tocar as de interior. Falamos, sempre pasa igual, verdad? E aí Puskis eran as Pontes, pero que non viu moitas Pontes. Non mirou moitas Pontes. A ver este nombre. Está difícil, Sí, isto... Eu porque coincidiume que estivera neste lugar, pero está moi chulo. Claro, é como un convento, pero está así como ruínas, non? Ou hai unha parte... Bueno, esta parte non... Eu non identifico tampouco, non sei onde é. Non é sincero. No. E aquí, claro, os letreiros pues están un pouco lonxe para poderos ver. E por aí está. Na praia de Vilarrupa hai unha moi boa foto de dron tamén. Pois mira, se non a temos, podemos engadir tamén. Un mosteiro que está na lista vermella. Este, sí, mira, Andranciño identifico o mosteiro. Sabe que mosteiro é. E ten un señor que é mago. Pois, a ver que sitio era. Tamén é cerca da costa, non? Monfero, Mosteiro de Santa María de Monfero. Non coñezo, nunca estiven aquí. Era Monfero. Si que descoitalo, de falar deste sitio, sí. Esta foi máis complicada, verdad? Entón, bueno, quedastes un poquinho máis lonxe. E Taco, pois sí, en cabeza, porque foi o que máis cerca marcou. Se marcou antes tamén máis cerca, así que Taco vai primeiro. Moi ben. Seguinte, imos poñer un poquinho de música de fondo, pero máisiño. Non querías Pontes. Ahora tes. Vale, che esta.
Eso estas, que hai varias, non? Por aquí pasei. Pois a Naciño, aproveita que pasaches para marcalo aí. O que pasa que a veces os lugares vistos desde arriba non son tan fáciles de identificar. Sí. Sempre vamos polo nivel do chan, non? Visto desde arriba, mellor a tua propia casa, a tua rúa, mellor non a recoñeces, non? Que bonito está o río Miño, di Andrá, sí. Bueno, marcando aí quedan os últimos segundos. Tras o terceiro sitio. As Pontes, Monfero. E agora este. Bueno, aí, Ría de Betanzos, Ponte. Apareceu unha vez máis en algunha outra. Creo que miramos aquel de Patrimonio Industrial e creo que tamén aparecía por aquí alguna de Sada e Miño. Era nesta ponte. Bueno, moi ben. Pero bueno, quedaron un pouco longe. O máis cercano foi Pablo, Pusquis foi máis longe, e quen se aproximou? Supoño que aquí Taco. Bueno, Taco está aquí Taco está moi forte. O sea, leva máis de casi 5.000 puntos de vantaxe. Di por aí Pusquis, isto é Ourensanía, pero en Coruña. Sí, exactamente, o mesmo, pero en Coruña. Ourensanía coruñesa, non? De momento sí, claro, de momento vai Coruña. Vamos coa cuarta. A ver, esta a veces tarda un poquinho en cargar porque as imaxes teñen máis calidade, entón tardan un pouco, pero acaban cargando, A ver esta. Aquí hai moito que mirar. Moitas casas que mirar, moita... Ves unha praia ali ao fondo, parece. Non sei. Que di por aí a xente. Pensaba que era a vila máis horrible da Costa da Morte, non? Por que? Que faz aí máis? Pensabas que era outra, que é un poquinho... Non sei. Pode ser. Pois ves, esta foto, por exemplo, é dun tal Else Miguel. Este ten moitas así de drones por toda Galicia. O sea, tes aí controlados os autores polo copyright que aparece aí, claro. Porque nas fotosferas sempre aparece iso. En lugar de Google aparece o nome da persoa que o subiu. Vale, estábamos en la Costa da Morte, era Fisterra. Pois Fisterra, teño estado moitas veces, pero visto así, luego costumo identificalo. Taco identificou no ben, así que perfecto, aí era Fisterra. Taco, bueno, casi 9.000 puntos de vantaxes por os demais. Taco chega forte. Era Fisterra. Fostes aquí en Rianxo, no Boiro, marcastes por aquí, e Pusquis foi a Guarda. Penso que podía ser a Guarda. Taco, como di Taco tamén, que lle parecía que podía ser a Guarda, non? A mí tamén ao principio, a primeira imaxe, tamén pensei na Guarda. Tengo esas vibracións da Guarda, pero non. Bueno, Taco vai gañar esta partida, eso xa seguro. Pedimos ver que sitio é o último. Outra vez Pontes. A falta de Pontes temos máis. Estas Pontes... É moi fácil, non? Isto a min traeme así lembranzas de algo, non? Isto... Si non... Para min sí, creo que sí. Non me confundo, non vai a ser que me... Sí. Bueno. Eu por estas dúas torres non teño dúbida. Pois acaso hai dúbidas, ves esas dúas torres, esas aí onde. Pero non digo nada. Que se dicen moito. Dicía aí Taco que parece ya a de antes que era Guarda, Pablo decía que Ribadeo. Ribadeo parecía a de Sada tamén, parecía un pouco a Ría de Doeo, tamén parecese un poquinho anterior. Como vos aliades Coruña e Ourense?
Eche Ponferrada, polos rañaceos. Bueno, Ponferrada había que ver se pode meter no mapa ou non. Sería un polémico. Buena pregunta. Metemos Ponferrada, sí, non, casi, ou facemos aí unha cousa intermedia. A ver que facedes nesta, Habíase as termas de Outariz que vían aí, bueno, ves, perfecto, sitio aí preciso. Pasada de Outariz e as torres que se ven, esas torres son aquí o barrio do Pino, que son unhas torres así bastante altas que destacan, e entón eso identifica un pouco a parte esa de Ourense, así que estamos aquí, nas aforas de Ourense. Moi ben, estivo ben, a verdade que, claro, o mapa ten cantas ubicacións ten? Agora cando ampliaches? Ahora con 70 e algo. Bueno, está ben, con 70 podes xogar unhas cantas veces e a 82. 82, está ben. Podemos xogar outra vez máis, outro día. Sí, a ver se meto máis tamén. Tamén, se atopas máis, agora con ese sistema que dis de ir seguindo os autores. Eu empecé a facer así. Eso fixera fai 2 anos, o sea... Non te crees feito. Entón saleu este tempo. Si, eu empecé tamén a facelo, pero bueno, vin tamén eso de que para buscalas, a veces buscando de outras as gardas para un mapa, estás facendo un mapa mellor de, eu que sei, outro tema, e dis, bueno, pues tamén vale para un mapa diferente, non? Vas abrindo aí. Pero bueno, moi ben. Bueno, evidentemente aí o xogo creo que é o gañador, quedou claro quen foi, non? Taco, 22.226, Pablo Puskis. Vale, pois imos sumar os puntos, Taco 20 puntos, 229, Pablo 10 puntos, 644 e Puskis, os primeiros puntos do Puskis aquí son 5 puntos para Puskis. Esta creo que xa teño, Taco. Está pasando o enlace de... Sí, estou... Vale, pois perfecto, mira, xa está. Agora mientras arrancas a outra. O meu objetivo é chegar a 33, vale. Vale estar con o número 33, creo que o resto das vosas vidas, o 33, porque ese 33 non chega nunca, non é por nada. Bueno, Taco, que mapa queres xogar? Puskis aí. Sí, Dani, creo que chegas. A vez Taco está aí, bueno, agora está tamén pasando o enlace de esa ubicación que estaba compartindo, do outro dron que el coñece el, da outra foto. Pois tes aí o enlace dos mapas, me acordo como é lista oficial de mapas. Nese enlace que tes aquí antes, podes ver os mapas que hai. Aquí todo o mundo sempre liso de toda Galiza, que é o favorito, pero pode ser de toda Galiza, de Campos Galegos, un pouco dos que xa xogamos. Que non sei, me acordo como era o comando, se non puñache aí o que era. Así daslle tempo tamén a Dani a encender o portátil, a incorporarse. Xa metín a ubicación esa da praia de Vilarrubia. Ah, sí? Non a tiñas aí? Non a tiña. Castelos, Díaz Nanciño tamén, propongo o seu, se queres de Castelos. Un de costa con mar. De praias ou de faros. Que prefires, praias ou faros? Elixe praias ou faros. Vamos aí dúas opcións. Praias, vale, moi ben. Sí, porque xa está chegando o tempo de praias. Creo que este fin de semana, ou por lo menos mañá, e a fin de semana creo que tamén vai facer tempo de praia, así que xa nos podemos ir animando. Eu mañá vou a Pontevedra, mirei que hai 30 graus en Pontevedra mañá. Así que calor, xa ven o calor. Vale, praias galegas. Mapa de praias galegas. Pasamos enlace, porque había xente por aí que pedía enlace. Estaba Dranciño pedindo enlace, porque entrou despois, e tamén Dani. E aí temos o enlace. Eu mañá non podería ir á praia, só ao Celta. Sí, non sei se é o plan quedarse sin ir á praia por ver o Celta. Todo depende. É un investimento que a veces non sai moi ben. Pero bueno, hai que valorar os pros e os contras. É o plan. Sí, aparte, se non é o venres, pois vas o sábado, non? Se podes. Vale, Dani di que está, co cal estamos aí, Aranciño, Dani, Puskis, Pablo, Pefi, Taco. Ahora Pefi sí que xa se incorpora a esta partida. O sábado difícil.
está o Puskis coa senda completa. Vale, Ben. prallas. Vai o Puskis protestar antes de que en 3, 2, 1 temos que iso do Puskis. Mira, sabes ti e María Leu. Dalle a volta. Sabes ti? Sí. Porquerías. Mira, sí. Mira. Parece que foi feito a propósito, sí. Aquí en Vilagarcía tamén hai un bar así que se chama así. Aquí. Pero non sabía isto. Non me acordo de que me dera conta eu de cando pusen isto. A mellor sí que pusen tamén por iso. Pero... foi iso. O bar que está aí. Non sabía, mira. A próxima vez que vaya podo parar aí. De vistas ten. Chulas de diante. Creo que nesta malo será que non fagamos aí un 5K masivo. Esa praia tamén trae recordos a todos. A mí tamén me trae recordos da infancia, de bañarme aí algunhas veces. Aí baixaba no bus o ano pasado. Mira, a Dranciño todo recorda algo. Dranciño o Galicia e todo lle trae algún recordo, eso está ben. Bueno, aí está. Estamos todos aí na... Pois eso, o que dicíamos, 5K masivo, completo, todas. Mira como ao final os de Vigo coñecen Coruña, Non sei se os de Coruña coñecen igual Vigo que ao revés, Só tamén sabía que facer esa estatística. Coñece a xente de Coruña igual Vigo que os de Vigo Coruña? Non o sei. De momento, todos empatados, non hai diferenzas, así que esta non decidiu nada, realmente. Seguinte praia galega. Era Riazor, bueno... Polo pincho. Non tanto. E agora esta. A ver onde é isto. Aquí o compás marca o norte-sur, creo que é bastante útil tamén nesto das praias, Tal como é a nosa costa, a recortada. Esta ubicación saíume un día facendo un curso de formación para profesores de secundaria en Pontevedra. Ensinellos o Yogueser, algúns eran de xeografía, que non coñecían o xogo, claro. Entón, claro, así, ostras, este xogo está chulo para tamén probalo, non? Pusense da prova de facer unha partida para acabar un pouco a sesión. E, bueno, había moita xente que non atopaba o lugar nin de longe. E provocaba esa, como un pouco de pique, pois o seguinte, a ver... o que tengo sobre este. De acuerdo que aparecía esta. Creo, si no me confundo. Exactamente, esto es Rasó por aquí, no Rasó. Todos aí en liña. Todos aí tamén pegadinos, bueno, en liña, sí. Rasó. No, pero sí. Bueno, en liña. Alguén que foi a Vilagarcía. Os demais estades todos por aí, sí. Sí. Na mesma rúa. Facendo aí a liña. Facendo a liña... Defensa de 4, non? Mira, Puskis central, lateral Ampefi lateral esquerdo e os demais tamén aí. Adranciño, Ampefi, Dani, Puskis, Taco e Pablo, pois aí quedaron un poquinho despois porque quedaron un poquinho máis longe. Hai caravana. Aí nesa mesma rúa da praia de Raxó. E isto non sei se pertence a Sansenso, Refalo, non sei se é Sansenso ou Pollo. Creo que é de Sansenso, xa. Pero aí teño dúbidas. Isto é Sansenso, Dorrón é Sansenso, debe ser Sansenso. Terceiro sitio, terceira praia galega. Bueno, aquí vese a praia aí, vese unha parte. Hai unha rotonda aquí. Contenedor de pellets, este de aquí. Y cuidado con los perros, son ahí, que hay que dar con cuidado. Ahí están los pellets. Ahí me estoy liando. Bueno, hay por aí mense cousas que poden axudar a
a identificar o lugar. Claro, justo. Moi ben, últimos 10 segundos para marcar. Estábamos na praia de Bastiagueiro. Marcastes por aí, ben, no sitio. Víase ao fondo a Coruña. Esa estrutura, que non se ve ben o que é, esa estrutura así tan grande que hai aquí no Parrote, non? A zona aquí do dique de abrigo, Pedro Barrera de la Maza, dique de abrigo, é unha cousa que hai aquí, Castelo de San Antón. Víase aí ao fondo, por se acaso había dúbidas, pero era Bastiagueiro, no concello de Oleiros. Moi ben. Adranciño, líder por un punto. Saca un punto a Ampefi. El Puskis terceiro, Taco, está todo aí moi igualado. Dani e Pablo. Esa é a orde na clasificación. Outra cousa non, pero de praias controla todo o mundo. Sí, exactamente, outra cousa non, pero justo de praias que coñecemos cada un de nós. Penúltima praia. Agora estamos aquí nunha praia, típicas Piñeiral detrás dela. E aquí... A ver, onde estamos. Creo que estive fai pouco, pero non recordo. Amigo. Sí, está de entrada, o que se ve ao principio non axuda moito a identificar, porque piñeirais nas praias en Galicia, pois hai moitísimos. Creo que acertei polo faro. Habíase un faro aí, pois eu vin faro. Pois había un faro. Está. A ver. Ben, esa é a praia da área da Sacada, aquí cerquiña na Illa da Arousa. A Illa da Arousa. Bueno, porque estes Ampefi e Puskis os máis próximos. E tamén Taco por aí. Uns hostes un pouco máis tamén na illa. No sur da illa, Carreirón, por aquí. Eu coñezo máis ben estas praias. Cando vou a illa, que aquí de Vilagarcía xente vai a illa, case sempre cando queres playa. Case sempre vou por aquí tamén. Estas praias desta zona son chulas. Bueno, Ampefi primeiro, Puskis, Taco, Adranciño, Pablo, Dani. Esa é a orde na penúltima. E agora seguimos coa última. A última praia. Bueno. E ves aí o Lonse, praia, bueno, praia, moita pedra. De tipo andando. E de un tipo andando, exactamente, para ponerlo fácil. Esta, sí, non é tan fácil, Está así, tela esta. A praia decisiva é complicada. Isto ten que ser... Decía por aí Puskis tirando ao norte, non sei se se refire a este ou anterior, supoño que se refire a este, tirando ao norte. Pois, a ver, se é no norte ou non. Noroeste. Estamos en Praia do Ariño, Camariñas, Praia do Rego dos Coiros. E tamén debe ter como outras partes, non? Praia do Rego, Praia do Ariño. Camariñas, entre Camariñas e Muxía. Por aquí a praia así máis coñecida creo que é a del Lago, esta. É que así con máis xente, non?
A de antes, decía Puskis, vale, a de antes. Bueno, está tamén no reto final. Moi ben, pois o Puskis encabeza, Puskis veo forte, Ampefi, Taco, Adranciño, Pablo, Dani. Sumamos os puntos, Puskis cos 20 puntos desta suma 25 puntos. Ampefi suma 10 máis 744. Tacos 5 puntos máis 234. E Adranciño un punto máis do que tiña 31 puntos. Así son os puntos desta. Moi ben. Terminamos o xogo. Puskis é a segunda partida que xoga, creo que na Liga, bueno, gañou unha. Vale, ahora imos, sí, como sempre, coa roda e coa partida de No Moving, Panning, Zooming. Así que collemos roda. A roda, a ver que toca hoxe. Unha partida, esa partida difícil que decimos. Partida de foto fixa. A ver se hai código postal. A ver se como outro día. Código postal, ainda que se aí pintado aí unha esquiniña. Bueno, estacións galegas de ferrocarril. O que xa temos xogado unhas veces. Moi ben, pois imos a... Cambiamos mapa. O de estacións, que outro día, non sei por qué, non me deixaba tapalo. Non sei por qué. Creo que puse ferrocarril, por ferrocarril aparecerán, non aparecerán tantas, non? Pois non. Non sei por qué. Este non me aparece. Este hai unhas veces algúns que non me... a ver, meus mapas. Non sei porque hai algúns que... Ou é que non me dou conta despois, eu sempre busco coa palabra que non é, ou non sei se por a tilde a mellor, ou non sei que... A ver. Non me quero pasalo, non me quero tampouco perder aquí todo o tempo. Aquí está. Estacións galegas de ferrocarril. Debería aparecer, non? Por ferrocarril. Sería a palabra clave aí. Vale, configuración, quitamos movimento, quitamos o panning, quitamos zooming. Esa estaría. Festa. E a ver que sucede. Bueno, este, se hai letreiro, pois ainda menos mal. Estamos. Este vou ter. Ese letreiro é visible a distancia na que estamos. Bueno, Bueno, bien. Ainda menos mal. Non foi a cousa... A roda protouse ben esta vez. O mapa Ourensanía. Non tocou aínda Ourensanía. Tocou o de Lugo, o Sengadín, precisamente o de Coruña e Pontevedra. Así que xa todas as provincias xa están aí, para que ninguén se moleste. Hai mapa Ourensanía, mapa Luguesía, Pontevedra e Coruña. Onde está isto? E agora que vexo esta ubicación, co letrero que se ve aí, que apreciades todos, tamén fixen o mapa este de concellos que empezan con C, pero este concello, como se funcionou creo que con outro, pois realmente xa non empezaría por C. Perdeu a C. Últimos segundos. Verdade que aquí non hai forma de moverse, o que nos diga esta imaxe parada. Porque hai cesuras, 12 cesuras, estación de cesuras, aí marcastes. Moitos se foron a Ponte Cesures. Claro, bueno, que se vía cesures, claro, podía ser confundir. Como tamén ten línea de tren, pois é certo, tamén hai tren en Ponte Cesures. Claro, foi aí están os de equipo Cesuras e equipo Ponte Cesures, clarísimo, non? O despiste foi ese, de Cesures, non? Algúns foron a Cesures. Bueno, Adranciño, Ampefi e Dani foron os que marcaron en Cesuras, Pablo, Puskis, Taco, e aí foron a Ponte Cesures. Pero só é a primeira, ainda quedan outras 4 estacións. Aquí o lle voy a ser maravilloso. Estes son momentos épicos. A ver quen marca ao revés. Mira que ainda hai estacións metidas no mapa este, porque estacións pequenas hai moitas. Isto...
En fin. Que coincidencias. A inteligencia artificial. Sí, o mellor que nos está escoitando. Ou como, exactamente, pode ser o Google, nos está escoitando, eles mesmos, ¿no? Escoitaron Cesures, ponte Cesures, esa... Quen sabe o que nos escoita. Que nos está agora que toca cesantes, non? Van todas seguidas. Pois non o digas moi alto que a mellor pode ser, Xa non hai o apeadeiro, non? De cesantes. Non sei se vai, é dicir, eu entrada, é dicir, ubicación sí creo que a teño, eu non sei se para aí. Aunque sí que é unha pasada as vistas que hai desde aí. Cando pasa o tren por esa zona é moi bonito. Sí, eu me lembro de ir hasta ali no tren de pequeno. Aí, ahora sí, Ponte Cesures, todo o mundo xa o tiña controlado. Ponte Cesures, aquí entre Padrón e Ponte Cesures que é o último concello da provincia de Pontevedra, e do outro lado sai a provincia da Coruña. Coñezo ben porque Vilagarcía está bastante cerquiña de Ponte Cesures. Vale, ahora enciño a Ampefi, claro, non tiveron aí o de antes, ben, este tamén, pois son os dos primeiros, Dani terceiro, Pablo, Puskis, Taco. A ver a seguinte que sai. A seguinte estación. E non sei se aprecia moito. Sí, ben. Sí, esa hai algo. As vistas de da miña casa, de Anenciño, que está un pouco máis cara arriba. Así? Bueno, aí tamén tedes o letreiro do sitio e ao lado tamén hai un letreiro que tamén é a boa pista de onde pode estar, en que liña pode estar, non? Por iso dicía antes que non é únicamente estacións, digamos, grandes, senón tamén en Galicia non hai que esquecerse que tamén hai estacións así máis pequeniñas como esta, ou apeadeiros, ou... Non todo é o Vialia de Vigo, que agora eso é unha macro, non? Non sei se estación, centro comercial, é un pouco todo no mesmo. Parque de xogos, o meu fillo o que te gusta é os xogos que hai arriba, non? Os columpios, aquela torre, esa cohete que hai ali tan alto, ese, para sacarlo despois dali é complicado, Moi ben. A ver onde é isto. Espasante, a liña do Febe, Espasante, bueno, atopando aí Espasante, Ortigueira, no mapa aparecía, non? Creo que a pista de Febe tamén a eso, axudaba bastante a delimitar polo menos a zona. Moi ben. Ampefi 15K, Andranciño 14.000, Dani, Pablo, Puskis, Taco. Vale, imos coa cuarta ubicación. Bueno. No único cercanías de Galicia. Sí, non sei se cercanías como nome, pero sí, o que pode parecer un pouco cercanías, non? Ui, esta xa saiu, Di Danis. Pois non me acordo que saíra, pero si se acordare, seguramente sí. O que pasa que non se aprecia moi ben aí, non? A distancia non permite verlo moi ben, por lo menos eu. Di Dani que eso, que saiu, pero que non se acorda de cale. Pode ser, sí. Claro, estación pequeniña, Pequena. Non, esta non é maneira. Podría ser a de... pode ser, sí, que saíra outro día. Non me lembro onde estaba a estación, porque non estaba no... Pois si, se vades varios que vos acordades, seguramente sí. Non me acordo eu, pero... Non, pero non me cuadra como nome. Ahora enciño claro o que dicía antes. O que dicía antes que eu vivo no límite entre Cesantes e Ventosela. A ver se moi ben as cíes a Rande, pero San Simón non. Hostia. A de antes. Sí. Onde era isto? Cecebre. Sí que saí ahora que dicir. Sí que saí. Sí, soame, ahora sí. Pero de ver o sitio, sí. Falamos aí do encorro de Cecebre. Teña razón. Madre mía.
Moi ben. Bueno, aí a Ampefi que a No, cabeza sí. foi máis lonxe, non? Aranciño aproveitou aí que a Ampefi aí despistouse, Aranciño en cabeza Aranciño, Dani, Taco, Pablo, Ampefi, Puskis, e quédanos unha para acabar esta partida de estacións. A ver, esta tamén ten bar e estación, as dúas cousas. A ver esta. E un home aí de correos descargando ou cargando paquetes. Ah, sí, esto era... Aquí non é... Pregunta de Aranciño, seguen parando trens aquí? Pois non che podo decir, non sei, a verdade que non sei. E últimamente tren... Creo que sí, pero non estou Pode seguro. ser, non sei. Non sei nesta liña. Case únicamente con o tren para ir a Vigo, Coruña, e unha vez a Madrid, Ourense, sí. Pero xa non sei. A estación de Portela. Pode ser que a estación siga aí, claro, non sei se hai algún tipo de tren dos que son regionais e paran neste, non sei. Portela... Era o sitio aí. Bueno, non era fácil, verdad? Porque Portela non era tan coñecido. Aranciño, primeiro, Dani, segundo, Pablo, terceiro, Ampefi, cuarto, Taco, Puskis. De comprada, que aquí é doble puntuación, así que Aranciño son 40 puntos para Aranciño, cos 31 que tiña, pois salta a 71 puntos. Barro, non, si pode ser Concello de Barro, pode ser aí, sí. Sí, Concello de Barro, sí. Porque Barro entre Barro e Pontevedra, sí. Vale, 40 para Aranciño, Dani 20 puntos, 540, 10 puntos para Pablo, 654, e 2 puntos para Ampefi, 746. Quedaches de cuarto aí, tes esos 2 puntos nesta parte. Ainda saco algo. Ainda rascas aí uns puntiños. Moi ben, pois volvemos á roda. A ver que toca na seguinte. A seguinte partida que xa xogamos como as anteriores, movéndonos. Bueno, creo que xogamos unha vez este de Miño. As ubicacións nas ribeiras do Miño, lembrade que poden ser na parte galega e tamén na parte portuguesa. Calquera das dúas bandas. Lembro. Sí, xogamos, creo que unha vez. Sí, unha das primeiras jornadas. Das primeiras jornadas debe ser, sí. Compartir esta pestaña, cambiamos o de mapa. Aquí o temos. Comparto o enlace que non compartín antes, por se alguén novo que entrase e que quere animarse a xogar, que sabedes que xogar a isto pois non fai falta ser ningún experto en nada, simplemente te regañas de pasado tempo. Miño, xa digo, ubicacións nas ribeiras do Miño. Fixen este mapa un pouco a partir do libro de Xesús Fraga, que conta a viaxe desde o inicio do Miño ata a desembocadura, un libro que recomendo. De feito, un libro que está dentro do lote dos premios das persoas que gañen, van levar ese libro entre outras cousas. Imos darlle 5 sitios. Creo que ubicación, non? Iba a darlle sin zoom e sin nada, íamos facer a boa. No, aquí podedes volvervos e podemos facer como antes. Así que arrancamos. Todo nas cercanías, proximidades do... Esta repe, non? Do río Miño. Sí, pode ser. Vou revisar cantas ubicacións teño neste mapa. Non é repe, non. Pero quero saber así que... Ainda me tienen bastantes, pero...
Ten 137 ubicacións en total. Máis que de sobra. Sí. Non, pero creo que esta non se repetirá. Esta ponte se asemella moito. É que ao final, claro, tamén hai moitas parecidas, non? E a paisaxe, pois claro, é a mesma, o mesmo río. Pode estar moi próximas unhas de outras tamén, o sea, que... Aí, veña. Algunhas das ubicacións que marquei sí que foron, que aparecen mencionadas no libro, porque o libro é moi interesante, vai falando tamén dos mosteiros que hai nas cercanías, fala da historia de como foron os encoros do Belesar cando se fixo, de Castro de Miño, o que supuso eso para a xente, foi un pouco un desastre ecolóxico grande. Está ben o libro. Vale, a que altura estábamos do Chantada, precisamente por aí Santo Estevo, cerca de Belesar. Despois un pouco do encoro de Belesar, pasado Belesar. Santo Estevo, nesta ponte, na estrada de Lugo, esta 533, nas proximidades de Chantada estábamos. Marcastes máis ou menos tamén pola zona, un pouco máis ao sur do sitio, pero ben. Ampefi tacou no sitio exacto. Despois Pablo, Dani, Pusquis, un poquinho máis afastados. Que di por aí Andranciño? Só faltaría poñer o santuario da Nosa Senhora do Miño que non está na Ribeira do Miño. Bueno, pues, entón, claro, non debería estar. Se está mal posto. Se aparece, non? Porque a idea era facelo sempre nas ribeiras do Miño, unha ponte sobre o Miño, e cousas así. Vale, seguinte. Segunda. Bueno, aquí o Miño xa cambiou de aspecto, non? Estaba pensando en utilizar este mapa incluso na escola para comparar, por lo menos, que distingan os cursos do río, o alto, o medio e o baixo. Creo que a paisaxe vale para distinguir por lo menos iso. Dicía Tranquilo, non me soaba porque non vía Santo Estevo de Ribas de Miño. Máis para cá. Aí. Este sitio é ben bonito, un sitio que vale a pena ir aquí e que se sabe directamente a este lugar. Bueno, que decíamos, podía ser a parte de Portugal, estamos en Camiña, nesta curva aquí falla esta estrada, Camiña, e o que vemos enfrente, pois, a Guarda, Camposancos, máis ou menos. Aquí onde, non sei se sigue funcionando o ferry ese que había, eu acordome de ir nela unha vez. Da Guarda. Sí que está. Funcionando. Bueno, pois, nada, en un minutiños faz ese paso de Galicia a Portugal. Moi ben, Ampefi sigue aí outros 10.000 puntos do 5K, Taco, Dani, Pusquis, Pablo. Moi ben. Terceira ubicación, a seguinte. Este sitio moi bonito tamén. Cierto. Ya se ve aquí na foto que é un sitio chulo para ver, para visitar. Aproveito para dicir a xente tamén do chat que se tedes mapas de GeoGuessr de alguna cousa que do territorio galego, feitos por vos ou coñecedes, pois compartide e outro día facemos igual que fixemos o mapa de Ampefi de hoxe ou de Adranciño do outro día, pois podemos xogar tamén outros. E se tedes tamén ideas de mapas que se poden facer, pois tamén aquí estamos abertos a suxestións de mapas posibles. A ver se conseguimos facer máis. Eu traballei un tempo no colexio deste concello, sustituindo pouco tempo, pero un pouquinho de tempo, sí.
por nome de ir ata aquí todos os días. Estamos en Cortegada, Balneario de Cortegada. Bueno, Cortegada, este sitio era tamén coñecido por ir aos baños. Balneario histórico de Cortegada do ano 37. O río Miño, aínda na provincia de Ourense, xa próximos á de Pontevedra. Aí estábamos, moi ben. Ampefi 15K, Dani segundo, Puskis terceiro, Taco, Pablo. Esa orden dos xogadores. Nesta partida do río Miño. Cuarta ubicación. Cuarto sitio no que estamos. Bueno, aí hai pistas. Sí, aí creo que hai cosa de aquí un pouco que destaca ali. De aquí era un bisavó meu desta terra, deste concello. Así que teño eu aquí antepasados neste concello. Ali Conde identifica moito Caminos Santos en tempos. Sí, porque esta zona toda, bueno, pois, se imaginades onde estamos falando, máis ou menos a zona. É unha zona que os de Ourense escapamos moitas veces da calor para esta parte de aquí, por esta Barra de Miño, Coles, por esta parte. De aquí o que se vía era o viaducto do tren, que pasa por enriba do río, por esta parte, Rivela. Pois ben, así que estamos antes de entrar, antes de que entre o río Miño na cidade de Ourense. Ampefi 20K, Dani, Puskis, Pablo, Taco. Imos coa última. A última ubicación. Esta ubicación, precisamente, sí, cerca do río, está polo edificio que aparece aquí, que aparece mencionado nese libro, conta a historia. Non me acordo ben que contaba, pero era interesante a anécdota que contaba desta igrexa que hai aquí no alto sobre o río. Sí que se ve aí. Non se ve auga, pero, bueno, apreciamos que hai un encoro. E dedica unha parte do libro Xesús Fraga a este sitio. De feito, creo que el vai ali a visitalo, pide que lle abran o lugar, fai unha descripción do sitio, da súa historia. E por eso metín esta fotosfera. Por ese motivo foi. Non me cuadra. Pois vai ser o tempo, a ver onde marcades, a ver se acertades o sitio. Bastante cerca do de antes. Bastante cerca do de antes. Mira aquí, precisamente, Santo Esteban de Rivas. Aquí marcou o sitio exacto. Creo que falaba antes Adranciño, falaba deste sitio, non? Que está sobre o río Miño, non está na beira, pero, bueno, está xusto aí arriba. Pois fala deste sitio, despois do encoro de Belesar, falase no libro. Por aí, José López de Vázquez, cheguei tarde, seguido xogando, entrei agora. Pois na seguinte, se queres entrar, perfectamente. Xa sabes que aquí, se non enganchamos unha partida, enganchamos a seguinte. Como foi o resultado final? Ampefi primeiro, Puski segundo, Dani terceiro, Pablo cuarto, Taco quinto. Imos sumar puntos, neste caso puntos normais, de partida normal. 20 puntos para Ampefi, 766, 10 puntos para Puskis, 35, 5 para Dani, 545, 1 punto para Pablo, 655.
Moi ben. Así que agora mesmo encabeza os tres primeiros Ampefi 766, Pablo 655, Dani 545. Esos son os tres primeiros postos. Depois ven Taco. No seguinte posto sería Taco con 234. Vale, roda outra vez. Xa son as 9. Estamos facendo a penúltima antes do Battle Royale. Pero antes imos ver que mapa nos toca neste caso. Toda Galicia. Exactamente, que toque ese, non? Pero bueno, probabilidades aí. Bueno, Pontes de Galicia. Tamén que dixo antes algo de Pontes, porque aquí tamén é inteligencia artificial. Sí, E por aí José que estivo o outro domingo, hai un domingo aí en San Estevo, que non tivo a oportunidade de xogar. Entrache susto, pois que xogar tamén a última. Vale, pois imos co de Pontes de Galicia. Cambiamos de mapa. E cambiamos a Pontes de Galicia. Vale, convidamos aquí enlace por se quere entrar José, que anda por aí. Agora José que xa xogou algún día, o sea, tamén sumou puntos, José leva 10 puntos de outra partida, dai xa unhas jornadas, así que benvido de novo a Liga. Supoño que será este Foggy Riff, supoño. A veces o Yogueser creo que mete aí como unha especie de nick aleatorio, colle un nick que non sei se deixou meter algún. Bueno, se nos confirmas aí que eres ti, mellor, así, se tes puntos, pois poñémolos a quen lle corresponde, senón, a nada de que locura sería que os nicks cambiasen dun sitio a outro, sabe, podía volver un pouco toro para sumaros. Vale. Boas. Moi ben. Perfecto, moi ben, pois perfecto. Identificado. Pontes de Galicia, 5 pontes galegas. A ver que pontes hai. Pode repetirse que xa xogamos máis veces a este. Pero bueno, pontes tamén aí unha chea delas. E tamén pode ser pontes ou o Miño. Ao final os mapas tocan uns os outros. Esta sí que saiu, Sí? Sí, me lembro ben. E además tamén era pontes con varias pontes, non? Tamén hai de 3 pontes na mesma. Temos que facer máis mapas, está claro. Buscar máis mapas de xente que os teña feitos ou facer novas. Hai que innovar. Innovar con máis mapas distintos. Ego yo se non atopo, ves? Sí, a mí tamén me soa de que saíra e non hai moito tempo. Sí que falamos de que se había o tren, viaducto. Efectivamente. Bueno, estábamos realmente tamén no Miño tamén, non? No Río Ulla, non? No, Ulla. Estaba confundida. Sí, Río Ulla. No Ulla. Ponte de Ponteulla. Era no Río Ulla. Pois estaba confundido. Estaba pensando que era tamén no Miño. Confundíme con outra vez. No Río Ulla, aquí, centro de Galicia, máis ou menos. Esta parte boca de Vedra. Do Mirador de Gundián, que está moi chulo. Mirador de Gundián, que está aquí un poquinho máis ao norte. Mirador de Gundián. Ponte de Gundián. E aquí o que se vía era... Había do tren, sí. Había do tren. Aquí unha línea de Santiago, Ourense, sí. Moi ben, pois Ampefi 5K, Pablo II, Dani III, Taco, Puskis e José LV con ese nick, pero bueno, xa temos identificado ya a José. Vale. Outra ponte. Hai unha ponte aí. Ponte hai, non é unha ponte como moi... Vese aí entre as árboles. Pero bueno, sorte que nesta non pode moverse e avanzar, porque senón... Que atasco. Vale, piscina municipal, moi ben, para onde?
Vale, entón é esta. Vale. Ai, estamos aquí. A curva que fai. Aí estamos. Pois imos ver esta ponte aí estreitiña, antiga, onde estábamos, no Carballiño. Carballiño. Ponte medieval de Veiga, no río Arenteiro. O río Arenteiro que pasa polo Carballiño, e tamén temos o equipo de fútbol do Carballiño que leva ese nome de Arenteiro polo río. Así que era unha ponte medieval que había aí, que non era fácil quizás de atopar, se non fose, se atopaste pistas de Carballiño, pois ainda menos mal. Ampefi, Pablo, Puskis, Dani, José, Taco. Esa é a orde da partida deste momento. Imos coa terceira ponte. Terceira ponte. Temos aí cartel de río, o nome do río, podemos nos mover, así que esta ides a topala, creo que rápidamente. Está aquí, sí. Esto pilla curva. Vale, sí, esto. Y estamos justo. Ben, pois imos ver que ponte era esta, en que sitio estamos de Galicia. Río Tambre. Estamos en Ponte Nafonso. A Ponte Nafonso, aquí, justo no principio da ponte. Nas proximidades de Noia, bueno, era o Tambre desemboca aí da ría de Noia, Moros a Noia, nos enfadamos de muros, e atopastes aí o sitio, moi ben. Ampefi en cabeza, Puskis en segundo, Pablo, Dani, José, Taco. Cuarta ponte. Que tamén temos, creo que a sensación de que saio repetida, en la mellor pode que non, ou sí, ou non. A ver en que lugar estamos aquí. Bueno, mapa de pontes tamén é fácil de facer porque será por pontes, sabes? Ríos e pontes temos de sobra. Non ten mérito facer un mapa de pontes galegas. Bueno, aparece aí covas, pero tamén covas, cantas covas hai en Galicia? Hai un letreiro de concello a 50 metros. Había un concello de concello. Esos letreiros son moi benvidos, verdad? Moi agradecidos. Sí. Que poñen o concello arriba e poñen a parroquia debaixo, así. Moi ben. Miradoiro de San Esteban, as covas, Rivas do Sil, Quiroga,
Quiroga, era pertence ao concello de Quiroga. Esta estrada sí que a coñezo, de baixar por aquí por Lor. Un ano inteiro indo por esta estrada chea de camións, era un pouco perigoso, e con menos experiencia, sendo bastante novo. Todas estas curvas por aquí, había que andar con bastante xeito. Sí, acordo deste ponte. Ahora vendo a ponte e digo, ostras, sí, recordo esa ponte de andar, pois eso, con moito tino nesta zona, para ir de Ourense ao Barco de Valdeorras. Ampefi en cabeza, Puskis, Pablo, Dani, José, Taco. Sigue a mesma orde, creo, nesta última. Ahora seguimos a última ponte. A última ponte. Isto é raro, non? Que sai a mesma de antes, non? Sí. A veces pasa. A veces pasa. A ver, de... é azar puro e duro, o sea que... Claro. Pero non tengo yo ese, decir, non, o sistema que utilizo. Creo que non, porque de feito se te fas un mapa con dúas ubicacións, vanche sair sempre, o sea... E deixa che fazer con dúas? Pero con dúas... Bueno, non sei... Cando pos dúas ponche non tes suficientes para guardarlo, non sei. Creo que con dúas non deixa xogalo. A primeira que me pasa a min, eu... Pasan veces que non aparece, ou que aparece o sitio e non é no mapa non coincide, non? Pasan de todo, eu que sei. Pero isto da mesma, para min é un... Creo que é a primeira vez que me pasou. Que aparecer na mesma partida, claro, en partidas distintas, por suposto. ¿No? Así que gustou yo ser este sitio. Ai. Así que ahora vai ser cuestión de memoria. Que susto, pensei que marcara que non era. Isto tamén como na escola. Estar atentos que a mellor pregunto outra vez o mesmo. Así que non vale. Coincidiu así, xa digo, raro. De feito, levamos a 12 jornadas e nunca nos pasou, non? Porque é raro que suceda isto. Estábamos como antes na ponte esta de Pontegulla. Pasou así, foi así, cousa curiosa. Vale, sumamos os puntos desta partida, 20 puntos para Ampefi, 786, 10 puntos para Puskis, 45, 5 para Pablo, 660, un punto para Dani, 500, estamos sumando onde non era, 546 para Dani. Vale. Imos xogar unha partida normal a última, despois a xogamos o Battle Royale, son as 9:11 polo meu orloso, así que creo que imos así ben de tempo. Partida estándar e Battle Royale para o final. Imos coa roda. Pasácheste de tempo, pasácheste. Xa levas 45 puntos, Puskis. Empezaches hoxe e xa levas 45. Bares, cafeterías e restaurantes. Este estaba chulo, porque este non ten nada que ver con o resto de mapa, non? Porque son imaxes interiores. Aquí sí que sabemos todos. Exactamente. Puskis, quédate nesta, que a de bares tamén controlas como o resto. Bares por dentro. Incluso aparecen a veces kebabs por dentro, Pode aparecer algún... Vas ficar, exactamente. Moi ben. Pois cambiamos de mapa. A ver se neste... Aquí o temos. Aquí tampouco hai tantas, aquí é máis probable que se podan repetir algunhas, pero bueno, xa pasaron algunhas semanas desde a última vez, pois tampouco temos moi recente. Convidamos, porque hai xente por aí, vexo que hai xente no chat que está por aí, pero non xoga, está de espectador, ¿no? Que se anima, pois, cantos máis entretido, máis emocionante, Vale, pois eso, bares, cafeterías, restaurantes, hostelaría en xeral, ubicacións dentro dos sitios, o cal non é fácil. Vamos ya. E bueno, hai pistas que poden ser pistas ou despistas. A ver isto. Podes mover por aquí, non? Si ten aí as... Podes movervos. Incluso algunhas veces podes sair fora, buscar pistas fora, se o permite. Casa do pulpo típica, todo tradicional, que non falte de nada. Hostia, se me bloqueou el... Os pratos, as cestas para o pan, as mesas,
Ten todo o clásico. E aquí ten o mural dos famosos. E unha foto de fora. A ver se atopades este local. 20 segundos. Estaba en Pefi que aí. Eu pola foto, polo que se ve na foto, marcaría nun sitio moi concreto. Efectivamente, era Verín, o que se vía na foto, aparte de ser os cigarrón de Verín, o que se vía tamén era o Castelo de Monterrey. Así que, pues, aquí, bueno, incluso aparece a Casa do Pulpo, topastes o lugar exacto. Casa do Pulpo en Verín, Avenida de Portugal. Pablo, Taco, 5K, Puskis, Dani, Ampefi e José, nesa orden. De feito, Pablo e Taco atoparon exacto o sitio. Ben. Imos con outro bar, un restaurante ou cafetería galega. Tengo a luz aquí amarelada. A ver que sitio este. Mira. Aquí estamos. A ver. Mellor coincide coñecedes algún personalmente. Podes facer tamén a crítica do lugar. Recomendar, non recomendar esas cousas. Bueno, con todo, mira, facer as fotos estes interiores ao final tamén dá promoción aos lugares. O sea, que sin querelo, mira aquí por a TT a veces, non? Estamos mirando aquí, ao fin e ao cabo, sí. De que estés xogando... Xa sabes, tes que falar cos dos bares, e faz un mapa xa con eses en concreto e cobrar aí un... Efectivamente, hai que facer dereitos así. de imaxe. Promoción. Sempre 5K, me quitar a Paz Vigo. Vale, non te quitar a Paz Vigo, xa entendo, vale. Estábamos na Coruña, aí acertando o sitio. A rúa Riazor, aquí está Rubine, non? Esta rúa que sempre fai tanto vento na Coruña, que é a rúa do vento, non? Entre Riazor e a Praza de Pontevedra. Pois sí, era dentro deste sitio, non? Gloria bendita chama o sitio. Na Coruña. Taco, Líder, Puskis, Dani, Pablo, Ampefi e José, nesa orden, pero todos bastante igualados neste mapa. Bares controlades, non sei por qué. For reasons. Bares, abre este, e a porta susto do bar. Susto aquí na entrada, podes entrar dentro ou sair. Está, aí non sabes se entrar ou non. Así que... Isto eu penso que sí, non? Sí. Sí, joder. A ver este, onde é? Hombre, Celta, chegas para a última. Chegas para a última que vai a ser o Battle Royale, así que na seguinte facemos o Battle Royale, que a partir esa de tensión máxima eliminatoria. Así que se queres engadirte na última, unirte, pois fenomenal. Mais ou menos sempre os coincide a cara ás 9:20 facemos o Battle Royale. Os xoves sempre aquí. Así que xa sabedes o horario. Como decía Taco antes, que tiña alarma posta minutos antes das 8. Pois poñede unha alarma se queredes. Facede como Taco. Vale. Mira, Ourense, aquí no Parque de San Lázaro, de feito vías aí o Carrabouso, aquí a escultura do Carrabouso, do personaxe coñecido, non? Do humor galego. E era Arábica non, o que está ao lado, Lebón Vivantes. Cambiou tamén de nome, cambiou de nome moitas veces. Aí decía Dani que coñecía, bueno, Ourense, claro, está moi céntrico en Ourense. Moi ben, Puskis en cabeza, Dani,
segundo, Pablo terceiro, Ampefi son os que están dentro dos puntos, Taco e José completan esas 6 da clasificación. Seguinte, cuarto bar, restaurante, cafetería, parece máis ben tipo restaurante, con unha adega aquí grande de viños, vinoteca, estas cousas, algo así. Tamén permite sair ao exterior. Vale. Hai número de teléfono tamén por aí, creo que tamén axuda, no caso de dúbidas. Pero non hai código postal, non? No, código postal non, exactamente. Ose non tocou código, ose tocou prefixo. Merda, eu saíme daqui. Que complicada esta calle. Pois a ver a ver se pola rúa, polos edificios de fora. Aí estábamos tamén outra vez na Coruña, que na Coruña realmente hai moitos locais que teñen estas fotos interiores, entón tamén por eso hai máis da Coruña que de outros sitios. Pusquis quedou en branco, xa era demasiado Coruña para Pusquis, xa saturou, xa, pero ainda marcou tamén Coruña. Que sitio é este? A Factoría Verde, tienda restaurante vegana. Desta parte, Juan Flórez, cerca de Juan Flórez, entre Juan Flórez e Médico Durán, por aquí, esta parte da Coruña. Vale, Dani en cabeza, pois ese primeiro, Pusqui segundo, Ampefi terceiro, Taco, Pablo, José Eli. Imos coa última. A última ubicación. O último sitio. Isto é na porta, susto na porta, así que pode mirar para dentro, para fora, para onde prefira. Como de antes. Estamos aquí na entrada da pizzería. A ver, non pode ser daqui. Así. Me vou entrar dentro, aquí na pizza. Vale. Non sei para onde. Decía Pusqui se sabía de antes o sitio exacto, pero que non atopaba. Pero a veces identificamos o lugar, pero depois atopalo no mapa pasa moitas veces, non? E menos con límite de tempo. Pois imos ver a última, que aquí vai ser a decisión. Vai a decidir aquí a partida. Lugo. Era Lugo. Lugo, pizzería Piccolo, restaurante italiano. E temos aí moita xente que atopou o lugar. Pero Fontiñas, eu creo que Fontiñas tamén pode confundir, porque Fontiñas hai en Santiago tamén, non? Sí, de feito eu estive a punto. Claro, que unha palabra, un topónimo que tamén pode confundir, non? Non foi a Vigo, era en Lugo. Gaña Pusquis a partida, Pusquis, Dani, Ampefi, Pablo, José, LV, tal. Vamos outros 20 puntos máis para Pusquis, son 65. Dani, 10 puntos para Dani, 556. Ampefi 5, 791. Pablo, un punto máis, 661. E imos, xa son 22, imos, eran 25 cada día aí. Era un 25 fácil, pero estou desentrenado. Si, anda o Pusquis, tens que facer pretemporada. Non se pode meter na media temporada sin facer antes a pretemporada. É como unha fichaxe de inverno, é un reforzo de inverno Pusquis, pero hai que entrenar un pouco máis. E ainda así, mira, conseguites gañar esta partida tamén a outra de antes. Battle Royale. Organizamos aquí as cousas, cambiamos a configuración do xogo.
Battle Royale, cambiamos o tipo de xogo. Battle Royale distancia. Como somos... permite xogar ata 10, non? Sí, Battle Royale distancia de 4 a 10. Vale, perfecto. De 4 de mínimo tamén, Eso creo que a veces varía. Porque senón a veces non podríamos xogar, se non hai 4 suficiente. Que gaño Celta mañá, eso é o máis importante de todo, está claro. Toda Galiza, lembrade que sempre facemos o Battle Royale con ese mapa fixo, o mapa de toda Galiza. Así que, Battle Royale, configuración, vale, 3 gueses podemos poñer, aquí tamén podemos cambiarlo, pero eso o que estamos xogando é así, pois así o deixamos. Convidar, andaba por aí Celta Opinión GL, que se quere unirse, pois aí ten o enlace para poder entrar. Se anda por aí, damos uns segundiños para entrar. E lembrar eso, que tedes tres intentos, pero entre un intento e outro que tiñe que pasar varios segundos, o cal non podes dar os 3 seguidos, se deixades para o final, pois quedares sen eles, non? Non podes deixaros todos para o último segundo porque non vos darei a tempo. Está por aí tamén Celta Opinión GL, xa entrou, perfecto. Dámoslle, porque vai durar un poquinho máis, sendo tantos, pois vai haber máis roldas. Sembrade que na primeira marcade calquera sitio porque pasades igual que o que non marco son. Espero que non parece o de branco que non lle diga actualizar e me vai pasar o de sempre. Non, pensei, que xa traballo tamén. Pásame a min. Pois sabedes, se vos pasa aí, actualizar, recargades e xa está. Como digo, nesta primeira, tanto tengo que marquedes. Menudo concesionario aí. Ides entrar igual, eu non marco, eso si marcade algo para non quedar fora. Tengo que marquedes, marcades xa tedes o sitio. A primeira é como de quecemento. E despois xa sabedes como funciona, que en cada rolda vais eliminando a persoa que quede máis lonxe do lugar. A puntuación, como decidimos tamén na última xornada, a puntuación vai ser 30 para quen gañe, 15 para o segundo posto, 5 puntos para quen quede en terceiro lugar. Ranciño e Pusky supoño que non están aí agora xogando, por eso tamén están fora. Vale, bueno. Como vedes, nos quedar fora, pois, neste caso, pois que non marcamos. E onde estábamos era, por curiosidade, Moinhos, cerca aquí de Morai e Memuxía, por aquí. Vale. O quedou de observador. Agora sí. E agora ides vos, a ver que facedes. Se vos eliminan, podedes seguir observando, dades aí a observar ou spectate, podedes mirar. En a dereita, pois, imos vendo que vai marcando. Dani xa marcou o sitio, xa gastou unha das súas 3 guesses. Bueno, a ubicación está aí nun sitio no medio. Lembrade que o mapa de toda Galiza, pois, pode ser calquera lugar. Urbano, rural, super rural como este, unha pista que casi nin estrada é. A persoa que marque máis lonxe, pois, queda eliminada nesta ronda. Últimos segundos. Taco agora mesmo que está fora, que non marcou tampouco, marca agora. E a que marca para non lle vale para chegarse. Quedou Taco fora. Estábamos na provincia de Lugo, Castro de Riberas de Aldea, para un sitio así un pouco no medio entre Viladonga, non era así. Supoño que non había moita pista tampouco. Feito, quedastes por aí un pouco longe. Bueno, pues Taco eliminado nesta ronda. A ver, nesta seguinte, quen pasa e quen queda.
Nada, taco que se vai facer. Esta vez outras veces non, porque no taco no Battle Royale sempre rascaches algo. Na xornada 8, na 9 e na 10 quedaches de terceiro. E na última gañaches outra. Non, gañou Sorra, se quedaches de segundo, creo, non? Por aquí. Pero sí, teño esa idea de que taco no Battle sempre chega ao final. Ao final ou casi. A ver que sitio é este, que lugar é este. Hai que pelesar aí, hai que pelesar os puntos aquí moito. Sí, aquí o Battle xa di todo. É unha pelesa grande. Aí vedes tamén a distancia que tedes con respecto aos demais. Agora Dani que está fora, quedaría fora Dani. Ainda ten un intento. Pablo, José, Celta. Onde era isto? Esteiro, cerca de Esteiro, Praia de Parameán, Esteiro. Ostres pola zona, pero non no sitio exacto. Estabades aí un pouco máis oeste, máis hacia Muros. Vale, Dani eliminando neste caso. Quedan Pefi, Pablo, José e Celta. A musiquiña do Battle é moi de tensión. Esa música así como de... Ampefi marca. Celta tamén, Pablo tamén. Desa orde de próximo. Ampefi máis cerca, Pablo un pouco máis lonxe, Celta un poquinho máis lonxe. Está José... LV intentando engancharse aí dentro. Quedou un intento. Quedou José aí fora. Bueno, estaba desde esta zona cercano a Berín, pasando a Berín. Vendas da Barreira por aquí, as vendas da Barreira. Cerca da A52, provincia de Ourense, entre Berín e Aguriña. Pois só quedan Pefi, Pablo e Celta, opinión que ele. Aparece vos aquí tamén outro lugar aí. Pois a decidir se esquerda ou dereita. Dilema. O dilema de sempre. Sempre, entonces, bueno, hai máis casas por aquí, habrá letreiro por alá. Bueno, un truco útil é se estás nun monte, tirar sempre para baixo. Para baixo. Que para arriba. Baixar mellor que subir. Concello de que? Non se ve. Non. Sí, os letreiros ese que dicíamos antes de concellos son os máis requeridos neste mapa, Os de parroquias, lugares e tal. Bueno, que últimos segundos. Celta está aí gastando os seus intentos para poder entrar e desbancar a Pablo ou a Ampefi. O Celta entra, que sai Ampefi. Celta, na última. Era un sitio complicado. De feito, marcaste no lugar, pero bueno, na proximidade. Por aí, por pequena diferenza. A final, Pablo Celta. Así que Ampefi sumamos os 5 puntos a 796 e a ver quen leva os 30 e quen leva os 15. Mira que pena esta. Que vai tocar unha destas, non? A praia aí con esta nun 5K, bueno. Aquí veño a veces a comer cando estou traballando. Bueno, pues mira, susto vanche poñer así o caramelo diante, non? O Llogués Erose estivo así caprichoso. Dentro de Pontecesures, entre que repite a un sitio, para ver se estamos pendentes. Pode que haxa unha inteligencia artificial detrás de todo isto, gobernando as nosas vidas.
Sabe onde fastidiarnos. A ver, Pablo, Celta están buscando pistas. De momento ainda non gastaron ninguna das súas gueses. A ver quen gaña a partida. Pablo se marca. Celta busca, sigue buscando. Esperando moito aí. Sí, quedan 15 segundos. Ahora Celta marcou, aí a ver se dá tempo a reacción. Estamos xogando o gato e o rato. Un pouquinho, non? Foi gato e rato, gañou o Celta aí. Bueno, estaba de moi próximos. Mira que cerquiña, Celta e Pablo. Para de Pansón, Nigrán, para de Pansón, para América, esa, para América, ¿no? Para América, realmente, ¿no? Para América, era a esta altura, onde está aquí o aparcamento este. Pero bueno, por un pouquinho de diferencia. Mañán gañamos, yo lo soñé, ben xogado. Moi ben xogado. Entón, 30 puntos para Celta. Sumamos os puntos. Ten 107. 107. Tiña 77, 107. E 15 para Pablo. 676. Eso é, 676 a puntuación. Así que Ampefi en cabeza 796, segundo Pablo 676, Dani 556, despois Ventaco con 274. E se sumaron puntos aparte Celta, que ten 107, Adranciño 71, Puskis 65. Esos son os puntos de Ose. E nada, estamos un poquinho xa fora de tempo, son 9:35, como sempre. Grazas por pasar por aquí. Volvaremos os xoves que ven, 18, con unha nova xornada, máis ou menos, como decía outro día, ao principio. Estamos un pouco no medio da liga, así que ainda nos queda tempo para pasar aquí gozar un poquinho da compañía e do xogo. O de sempre, cuidádese moito, saúde, vémonos na próxima, de acordo? Moitas grazas. Nada, a vos. Chao. Chao. Viva Ourense, Pontevedra. Viva Cruña, viva Lugo, viva Ourense, Pontevedra. Que vayan pra o carallo os ladróns da nosa terra. Que vayan pra o carallo os ladróns da nosa terra. La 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 la. Pandeiro que toco por moito que repenique. Este pandeiro que toco por moito que repenique. Non teñas medo que rache, que de coiro de cacique. Non teñas medo que rache, que de coiro de cacique. La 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 la. Vigo para Choco Redondela. Para peixe fresco Vigo para Choco Redondela.